Rapazos, he escoitado un rumor sobre un tesoro escondido no colexio. En serio? De que se trata? Non o sei exactamente, pero dicen que está por aquí ao lado. Xeral, pois vamos a buscalo. Eso non existe. Non perdemos nada por intentalo. Pasad. Aquí non está. Deberíamos buscar por toda a biblioteca. Está aquí! En serio? Sí. Eddie, se o tesouro queres atopar, na caseta da profe máis divertida tens que buscar. Pero... En cá? Na do profe Óscar. Pode ser, a mí pareceme ben. Sí, vou buscar ali. Correde! Onde está? Non sei. Aquí non está, aquí tampouco. Aquí tampouco. Non o encontro. Aquí! Bom, esta é a última pista. Se o tesouro queres atopar, onde se reúnen os mestres, deberás buscar. ¡Vamos! Onde pode estar? ¡Vamos, mestres! ¡Vamos! Buscade! Eu creo que por aquí non va a estar, Non o encontro. Aquí non está. Aquí tampouco. Mellor, probamos na segunda dirección. Vale, vamos! Que facedes aquí? Estamos buscando un tesouro. O tesouro teño eu. Que é iso? É un xogo de mesa. Ese era o noso tesouro. Un xogo de mesa. Non, o vosso tesouro é que tedes moitos amigos e por iso podedes disfrutar da amizade con el. Podemos xogar. Sí, claro, disfrutade da vosa amizade. Gracias. Chao, moitas grazas. De nada. Hola, director. Estamos xogando con noso xogo, o tesouro. O tesouro non é un xogo, é a vosa amizade.